Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Hoxe atopámonos na 39ª edición do Rally de Noia, que se celebra na localidade coruñesa de Noia e alrededores. Nesta proba contamos con máis de 150 inscritos, dos cales entrevistaremos a algún deles. Vamos con ellos. Boas a todos, temos con nós a Javier Gil e Jaime de Arriba co seu Suzuki Swift Sport pertencentes á escudería Buxa Motorpoio. Boas chicos, que tal? Hola, boas. Hola, buenas tardes. Bueno, en primer lugar, Javi, fálanos un pouquiño así da vosa unidade de Suzuki Swift. Pois o coche comprámoslo no 2023, está tal cual da Copa, non fixemos modificacións ni nada, un coche moi fiable e divertido, pouco máis que decirvos. Vale, ahora ti, Jaime, queremos que te molles así un pouquiño. Cambiarías de piloto ou a que piloto che gustaría dirigir así, da igual, que sea do Mundial ou que sea, un soño que teñas? No, nada en particular, es decir, estar preparado para ir con calquera, pero por ahora contento. Vale. Bueno, como vedes así un concepto xeral esta tempada? Tedes pensado facer o campeonato completo ou aparte, xa sabemos que, por exemplo, o Coruña está descartado? Nada, de momento vamos ir facendo rally a rally, ver co que se pode ir facendo. Queremos facer Pontevedra e despois pois a ver o que nos dá para facer. Vale, a ver, vouche preguntar a ti tamén. O que manden. Eu vou indo onde me levan. Vale, bueno, sendo este ano a 25ª edición da subida a Escusa, creo recordar que xa salirades no 2023 e sendo a proba da escudería, veremos vos ali competindo ou desde a cuneta? No, queremos hacer a subida que nos gusta mucho siempre e intentaremos estar allí e disfrutarla. Vale, ti como ves, Jaime? Eu unha asistencia. Bueno, así en concepto xeral, sabemos que saliste o ano pasado en Rally Sprint, aparte de eso, así a grandes rasgos, cambiaríades de modalidade, por cal? No, a idea é seguir en los rallies y a lo mejor en un futuro lejano hacer algo de circuitos, pero si no seguir en rallies aquí en Galicia y nada más. Vale, e ti? Rally Sprint. O que tiña que ver con copiloto, pero demais non teño moito que facer. Vale, e xa agora a pregunta estrela do programa. Gustaríanos saber como sentides vos ou que opinades do tema da saúde mental, que hoxe en día sigue sendo un pouquiño tabú, pero sobre todo centrado no mundo da competición, en este mundillo noso dos rallies. A ver, un deporte que hai que estar moi centrado e moi sempre sabendo que fase todo. Mismo cando tes algún problema que non sales concentrado, ves que non salen os tempos, non sale todo mal, e bueno, a pesar de que os rallies estamos todos un pouco tolos, pero bueno, sí que hai que estar ben. Vale, ti, Jaime? Por a mesma línea, es decir, hai que ser o que a locura en sentido ser atrevido, pero coa cabeza onde hai que tela, senón mal asunto. Vale, pois nada, moitísimas gracias aos dous por participar. Vémonos a logo da temporada. Algo que vos quirades engadir? Nada, a ver se vamos acabando rallies e pasando ben. Nada máis. E subindo puestos. Pouco a pouco. Vale, pois nada, moitísimas gracias aos dous e moito ánimo na tempada. Gracias. Pois moitas gracias.